Vilanova está en pé de guerra contra os condutores que conducen de forma incívica. Dende hai tempo, os veciños de Baión queixábanse de que polas noites na parroquia tiñan lugar carreiras ilegais, especialmente pola zona do campo da festa. Unhas queixas que foron contrastadas pola policía local ao instalar cámaras en diferentes puntos de Baión. Durante tiempo tuvimos muchas quejas de, y las marcas en el piso lo demostraban, de carreras. Se llegaba corriendo al campo de la fiesta de la parroquia de Bayón, se entraba, se derrapaba, se ponía en peligro, a veces venía algún coche de algún vecino y bajaban como locos, pero, a ver, lo que no podíamos tener, no sabíamos ni qué día de la semana era, ni podíamos tener un hombre allí todos los días. A instalación de cámaras de vixilancia deu os seus froitos e xa hai dous condutores identificados e denunciados por conducir de forma incívica. A policía destaca que ningún dos dous é de Vilanova. Se hizo una videovigilancia de la zona, fueron muchas horas de vigilancia, fueron muchas horas de ver vídeos, hasta que conseguimos la nitidez suficiente para identificar a los primeros que ya hemos logrado detectar. A denuncia ás dúas persoas identificadas é por un delito administrativo debido a que a praza estaba baleira. Se houbese algunha persoa na praza, a denuncia sería penal por conducción temeraria e risco para a seguridade viaria. Si llegan a poner en concreto peligro a alguna persona, sin ser ellos que asumen el riesgo, estaríamos hablando de un delito contra la seguridad vial. Estaríamos hablando de un delito contra la seguridad vial. Un delito contra la seguridad vial conlleva una pena de prisión baja, que normalmente queda sustituida por una pena de multa, pero en todo caso lleva la pérdida del permiso de conducir, pues, entre 8 meses hasta puede llegar a 2 años. Concello e policía avisan que as investigacións continúan en marcha e que nas próximas datas podería haber máis denunciados. Tamén advirten que non tolerarán na vila máis comportamentos como estes e aumentarán a vixilancia con cámaras novas en diferentes puntos do concello.